y a todos, bienvenidos a un nuevo vídeo. Como estáis viendo en el título, no un vídeo calqueira, porque hoy voy a estar muy bien acompañado, porque hasta en Xugueiras van a estar haciendo conmigo una pequeña entrevista. Imos a hablar de Eurovisión, imos a hablar de Terra, e imos a hablar de otras cosas para que os conozcáis un poquillo mejor. Y como no quiero hacer esta intro súper, súper longa, nada, deciros que si os gusta el vídeo, le deis a like. Recordad que podéis suscribiros también. E poquinho máis, se estades listos, eu tamén estou, así que vamos. Hoxe vou facer que son a terceira tanxugueira porque non estamos todos, pero benvidas tanxugueiras. Ya estoy aquí. Ta, que tal estades? Hola. Hola, pues muy bien, la verdad, muy ilusionadas, conociendo vos a mogollón de gente y intentando pues disfrutar de todo esto. Quería comenzar preguntando ya antes de nada, porque bueno, ahora ya levades un tiempo, ya conocemos las canciones, ya las escoitamos. ¿Cómo sentides sobre las reacciones? Porque en general son todas boas, entonces supongo que a energía es como guay. Pues mira, estamos encantadas porque sí que es verdad que las redes sociales pueden ser muy malas, pero en la gran mayoría son vos y nos estamos súper agradecidas. Cos malos también, pues mira, tenemos que ver, porque no le puedes gustar a todo el mundo, pero como mayoría son vos y con mucho respeto, y no tenemos más palabras que de agradecimiento para toda la gente que nos apoya y que gasta pues un minutinho de su vida en escribirnos un mensaje de lo que le gusta, o de orgulloso que está de ser galego galega, o que se siente representado en la que nos deja de Galicia. Y no solo por público, sino también recibimos muchísimos mensajes en privado que intentamos contestar todos los que podemos, y los que no respondemos, que la gente sepa que os leemos y que estamos muy agradecidas de todos los comentarios vos que nos, y toda fuerza que nos envía la gente. Eu, de feito, siempre falo una vida en general sobre tener expectativas, que pues malo, porque creaste unas expectativas, en el meu caso, no de moita xente, era como... Tanxugueiras están aquí, vanse presentar, vai estar Terra ao nivel dos anteriores singles, personalmente eu creo que está, pero moita xente estaba como asustada, non sei como viviche desde isto, porque eu creo que vos tamén teríais isto como, gustará Terra tanto como os nosos anteriores traballos. Eu creo que ese medo sempre está. Non vou a decir aquí, vamos segurísimas, non, nos íbamos segurísimas do que queríamos mostrar, porque creemos que o mellor que nos pode representar unha canción da tradición é unha muiñeira. Sí que é verdade que ritmos como a de Figa, non, que é unha rumba, sempre pode chegar máis a todos os oídos, porque se asimila un pouquiño a ese reggaetón que tanto está de moda. Non tiñamos tan claro que gustara, porque dentro que queríamos manter unhas cancións bastante similares a hora de potencia, a hora de tal, pois sabemos que a muiñeira non ten absolutamente nada que ver co carrumba que tanto gustou. Nos estábamos contentísimas do que fixéramos, entón eso tamén, esa presión deixámola un pouco a un lado, pero obviamente non pensábamos que iba a gustar tanto, e tamén xo digo. Mira, isto é como cando nos tempos de pandemia, ¿no? Cando ves unha persoa con mascarilla e coñeces por primeira vez, tú te imaginas lo que te gustaría que hubiera debajo desa mascarilla. Pois eu teño levado moitas decepcións logo, ¿eh? Sí. Pois isto é igual, o sea, aí cada un se imaginaba la canción perfecta que quería que sacaran as tanxugueiras, pero as tanxugueiras pues tenemos esta canción, no sé si podemos hacer otra cosa. ¿Qué significa Terra para los que no entienden galego o castelán? Creo que Terra, y así falo por las mías compañeras también, significa empoderamiento, significa unión, sororidade, irmandade, cultura, o idioma universal é a música y forza, ¿no? Eu creo que todo eso nos intentamos transmitir que fuera dentro dunha mesma canción, e así o fixemos cando compuxemos, pensábamos en todo eso. Mulleres, raíces, pandeireta... Falando xa de Eurovisión en sí, escoitemos en varias entrevistas que non era de superfans do festival, pero sí que me imagino que sabedes que en Eurovisión en España hai certo medo
a presentarse, como que se cree que Eurovisión puede destruir carreras, por así decirlo. Y veche des este medo de decir, puede ser negativa experiencia de Eurovisión o de Benidorm Fest. As carreiras que xa teñen un camino feito antes de chegar a Eurovisión, que non é un produto solo feito por Eurovisión, eso é unha ventana enorme para que che vexe e que che coñeza máis xente. Eso que se di de que se vas a Eurovisión a túa carreira xa non vai valer nada ou vas caes a pique e tal, eu creo que é máis de como tomes ti, é dicir, se ti pensas que o teu top é Eurovisión e que xa non vas chegar a ningún sitio máis e que non podes facer nada máis, obviamente non vas a facer nada máis. Nos estamos co pensamento de unha venta enorme para que nos coñeza a xente, pero despois deste pequeno paréntesis na nosa carreira, tan xogueiras vai seguir, e a xente que se disgustábamos antes do de Eurovisión vamos a seguir gustando, e a xente que nos coñece a través do de Eurovisión e lle molemos, seguramente nos siga escoitando despois. Que isto sirva como un crecemento persoal, grupal, un escenario tan potente onde nos poida coñecer moita máis xente e seguir para diante. Non creo que por ir a Eurovisión a túa carreira este morta. Cal é a historia detrás de tan xogueiras? Como vos coñecestes? Pois a verdade é que tiñamos algo en unión, que é a tradición e a cultura. Aida é de Ribeira, nós somos de Teo, e Aida veu estudiar para Santiago. Entón, coñecímonos en Foliadas e dixo que quería un sitio para empezar para seguir tocando e non deixalo un poquinho apartado por temas de estudio e de estar máis lonxe. E nós dixemos, por ventar a nosa asociación, que é a asociación Amamo aquí de Teo, de Luou, e empezamos a tocar xuntas. Pero, claro, nós íbamos a todas as festas, a todas as foliadas, a todos os seráns, e queríamos ter un repertorio para poder, pois, cada día, pois, ofrecer cousillas distintas, pois, tamén para divertirnos. E hasta o día de hoxe. Logo, mellor coincidimos nalgúnha foliada en Santiago, nalgún momento. Pois, seguramente. Como é iso de estar de acordo agora de facer cancións? Entre irmás, incluso, cando estades vos as dúas, normalmente chegades a acordo? Pois, mira, sí, porque temos formas de pensar moi, moi parecidas. Está claro que somos entes individuais, ainda que a xente moitas veces non o vexa e nos tome como un pack. Somos persoas individuais e cada unha ten un gusto. Dentro de que cada unha ten gustos diferentes, eses gustos diferentes entran dentro dun mismo patrón, digamos. Entón, a hora de chegar a consenso é super fácil. Por exemplo, se nun momento, pois nun vestuario, unha di, encántame, pero gustaría unha máis outra forma, pero gustame igual, unha di, encántame, pero gustaría unha máis outra forma. ¡Que corra al aire! Pois vai, sí. E depois a outra di, bueno, pois a mí esta canción gostaria de meter isto, e que a outra di, bueno, a mí isto non me gusta tanto, pero tamén me gusta. Pois vai, é dicir, ao final hai que encontrar un consenso. Hai temas nos que sí, por exemplo, é que donde máis problema temos é, por exemplo, vai esta palabra ou vai esta outra, que dirás ti, non é problema de mierda, non? Pois sí, é un dos problemas máis graves que hai. Sobre todo, para escoller títulos das cancións. E, pois, con sí, eso... Somos malísimas. Somos malísimas. O sea, ti sabes o que é mal? Pois peor. Entón, pois tardamos máis tempo en escoller o título que realmente compoñendo a canción e grabando e tela preparada, De verdade, é así. Foi así con Terra. E con Terra demos moitísimas ideas, pero ao final Terra, a palabra Terra foi unha idea que se deu casi ao principio e que ao final volvimos a ela porque dixamos, mire, estamos intentando buscarlle el nombre perfecto, tal, non sei que, cando a perfección iso deixamos ao principio. Pero sí que é verdade que hai temas, non vamos a dicir cal, pero houve un deles que non se sacou a tempo porque non llevábamos encontrado un título, que era como, mirade, tens que encontrar un título, sí ou sí, porque senón ese tema non se vai sacar en la vida. Vamos a facer un pequeno paréntesis na entrevista, vamos a facer unha especie de xogo para coñecervos un pouquiño mellor. E primeiro vamos a facer unha pregunta para que me digades cal sería, é difícil elixir unha canción favorita, pero se non é a vosa canción favorita, unha das que máis os gusta. Black or White, de Michael Jackson. Se teño que decir algo que me marcara unha canción que diga Dios, esa é a de Lela, a de Están as nubes chorando. Por un amor que morreu, están as uvas molhadas. Esa é unha canción que recordo desde nena e que cantaba desde que eu teño, eu creo que desde que sei falar. E agora vamos seguir con un pequeno xogo tamén para coñecervos mellor. Sinceridade ante todo, Son preguntas moi simples. Que preferides, o xogo?
verán ou inverno? Ai, da inverno e o verán, xa che digo eu. Así. Eu inverno porque odio o verán con todas as minhas, no, con toda a miña alma. No. Por que? Me encanta o verán. Viva o sol. O sea, ti sabes o que é que este chovendo e que eu mirar pa aire que poña. Me encanta. E ti? Sí, a mí encanta o inverno, encanta a chuva, encanta o frío, encanta as tormentas, as nubes. Sushi ou pizza? Sushi, porque son celíaca e a pizza é máis difícil de encontrar sin gluten. Eu pizza. Cantar sobre amor ou cantar sobre temas reivindicativos? Eu non se pode decir 50-50, porque sou moi amorosa, pero a mesma vez... Que por... prefires, Olaya? Non te des a pregunta. A ver, cantéstate antes. Eu... temas reivindicativos. Ay, que me mandas a elegir con dos cosas que me encantan. Veña, o amor. Están en casiña, vendo Netflix ou sair de foliada. Agora mesmo estou de Netflix hasta aquí e te dieche foliada. Eu tamén, ainda que son moi caseira, pero a día de hoxe salir de foliada. Eu como terceira tan xuguera nesta entrevista, digo sair de foliada tamén. Canción, rollo balada... ou un poquinho máis movidinha? É que claro, é que vas a pillar, porque é que depende en que momento da túa vida esteas, non? Veña, canción movidinha, vamos a... Pero gustan máis dúas. Balada. Non gañar o Benidorm Fest ou ir a Eurovisión e que en Europa ninguén sexa capaz de pronunciar tan xugueiras ben. Ir a Eurovisión e que Europa non sepa, porque iso vai a pasar sempre, non o van saber pronunciar, sabes? Quería falar agora un poquinho tamén do tema do galego e da canción. Ao final eu en YouTube comecei falando en inglés nun canal que se chama Eurovision Hub, no que espero que estedes moi prontiño facendo unha nova entrevista como gañadoras do Benidorm Fest. Logo intentei introducir un poquinho o castelán, pero esta é a primeira vez que vou estar en YouTube falando en galego. Entón tamén... Bravo. Non deixa de ser tamén grazas a vos, porque estades aquí, levades o galego un pasiño máis alá. Eu digo que sou desas Rosalía de Castro deste momento da música, e a Rosalía Tratrá de Galicia. Eu non sei como se está vivindo en outras partes de España, pero realmente en Galicia está a ser casi un movemento. Velo en grupos, en redes sociais, eu mesmo na cea de fin de ano, os meus avós dixeronme, ai, sabes que hai unha canción que vai ir tal? Eu como... nunca na vida os escutei falar de nada relacionado con Eurovisión ou temas deses. Este ano a xente sabe, a xente está volcada, entón creo que estás facendo un gran papel en prol do galego, en prol da nosa cultura. É unha carga grande, porque é unha carga grande, imagino, pero ten que ser como super satisfactorio. Bueno, gracias polo de Rosalía de Castro. Nos creemos que para parecerse esa muller hainde que facer moitísimo máis. Onde regalaron un funko de Rosalía de Castro, sí. Feito man. Sí. Nos facémolo dende o cariño e dende o respeto á nosa cultura e ao noso idioma. Decimos que queremos levar o galego e a cultura galega onde poidamos. Por eso, cando se nos presentou a idea de ir a Eurovisión, pareceu-nos un escenario super importante para levar un cachiño de Galicia. Sabemos que aquí en Galicia estamos hasta na sopa. Meu pai a mí díxome, mira, me tienes harto e eres a miña filla, así que imagínate. Pero estamos super agradecidas, é dicir, un feito histórico como este, que é que unha canción en galego poida competir por primeira vez na historia para ir a Eurovisión, é un feito que hai que destacar, obviamente. Se fóramos nós ou fora outro grupo galego, pois que olvidemos un pouco, mira, o coronavirus, xa que está todo tan mal e hai tantas noticias sobre o coronavirus, por pois ter un rayiño de sol que fale sobre a cultura e que a cultura galega pois está saindo non só con nós, sino tamén con Baiuca, por exemplo, Rodrigo Cuevas e moitos outros grupos. E a verdade é que a xente, que sobre todo que as abuelas e os abuelos nos coñezan, e que coñezan a Eurovisión, eso é como decir, madre mía, pois que ilusión. E sobre todo as nenas pequenas e os nenos que nos ven. Eso é super guai, porque que vexan un referente en ti e sobre todo que o referente fale en galego, cante en galego e faga cultura en galego, sempre pode incitar máis a ese neno
a querer subir su carro de el gallego mola y no el gallego es una mierda, ¿sabes? No somos pioneras de nada, no somos aquí las reinas de nada, somos unas rapazas que creen na súa música e na súa tradición e que seguiron o camiño andado de xente que con grupos como Berrogueto, Mercedes Peón, Guadi Galego, Xavier Díaz, Leilía que puxo pois as panderetas por primeira vez nun escenario, moitísimos grupos que nos axudaron a estar onde estamos nos agora mesmo aquí. Así que un bico moi forte a todos eles e a todas elas que... ...a oportunidade de poder levar o galego a un nivel, digamos, no que nunca puido estar. Entón, creo que tamén o xesto de incluir outras lenguas cooficiais, creo que é un xesto moi bonito, creo que é un xesto que a xente está valorando moito, espero que sexa un xesto que gañe nas próximas semanas en Benidorm. E falando de terra, imos ver vídeo da canción despois do Benidorm Fest, antes do Benidorm Fest. A nos encantaríanos facerlle un videoclip a terra, pero nos ahora mismo estamos a tope ca posta en estea e co directo creemos que eso merece moito traballo para que sala ben. Co rollo do coronavirus está sendo moi complicado poder quedar cas medidas e todo, porque, bueno, está sendo un caos, pero estamos intentando traballar todo o posible e centrarnos moito en eso. Non sempre somos de ir pasiño a pasiño, é dicir, creemos que agora o importante é dalo todo no Benidorm Fest e para eso estamos traballando, aparte de sacar o disco, facer a xira que vai a vir despois da salida do disco en marzo e todo eso, pero a día de hoxe no que máis centradas estamos obviamente é en sacar o do Benidorm Fest adiante. Eu teño escoitado vos falar moitas veces de que estades preparando, estades tamén moi centradas eso, no directo, no que ides facer. Sobre todo en Twitter a mí faime moita gracia porque entro tamén a ler o que di a xente, bruxería, fogo, animaladas todas, eu xa non sei que imaginar que ides facer, pero contádeme nada o que poidades. Nos en directo, o sea, dámolo todo, somos unhas persoas que gañamos en directo baixo o meu punto de vista e baixo o punto de vista de moita xente, porque creo que van a encontrar sinceridade, forza, empoderamento, moita terra e moito nós, moito tanxugueiras. Eso é sobre todo que se vai a topar. Obviamente non vamos a facer aí baixando pois un columpio, de repente a outra bailando lambada e a outra facendo capoeira, porque non é a nosa esencia. Quero dicir, eu creo que un e unha o grupo ten que ir acorde ca súa esencia e co que se sente identificada. Obviamente, se vos digo eu, que eu lambada e esas pongas e capoeira non vou a facer. Pero que vai haber moitísima forza, moitísima sinceridade, moitísimo amor e moito tanxueiras. Bueno, ao mellor se gañades un pouco de lambada, está ben. Hombre, mal bailada, sí. Te digo eu, bailo cho que queiras. Hip hop, lambada, capoeira, fagoche, yoga, o que queiras. Vocalmente, eu creo que é unha das cousas máis importantes, aparte do que pasa ao redor. Como o cantes, como transmitas. Se ti o faz con verdade e convencido de que o estás facendo con todo o cariño do mundo, todo o respeto e dando todo o mellor de ti, ao final é o que conta. Eu creo que a xente nos pregunta vocalmente porque que xa damos por feito que vocalmente ides estar ben. Pode pasar de todo, No, claro, non, non digas eso, non. Pero temos hablas, sabemos salir do paso, tamén te digo. Para cantar veño eu coa pandeira tan a man a turuxa canda a min que nos escoiten berrar, que nos escoiten berrar, que nos escoiten berrar. Coa pandeira tan a man. Ai la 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 la, ai la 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 la. Ay la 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 la, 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 ay
pero no. É un directo, o directo, pois xa se sabe que vamos, estamos facendo todo o traballo para que non, pero tamén vamos a ser un conscientes. Un non vai a ser mellor grupo ou peor grupo por e con eso todos os nosos compañeiros e compañeiras, por ter unha mala actuación ou porque os nervios che traicionen ou porque de repente non te escoites ben. O tema vestiario e demais, teñedes as cousas preparadas. Está todo aquí, sí, está todo pensado. Está todo moi claro. Sí, pero moi claro. Sí. Igual si iras agora e tes no armario a roupa o vestiario do Benidorm Fest. ¿Te imaginas? No, fago así. Este é es su gran cambio. Me fago. La chica en llamas. No puede ser. Vale, pues mira, íbamos a hacer otro pequeño xogo también para coñecervos mellor antes de rematar también a entrevista. Se pudiera ter un superpoder, ¿cal sería? Eu sería voar. A mí encantaríame falar cos animais. E se non vos dedicarades a isto, que estaríades facendo agora? Buah, eu sería algo de moda, fijo, porque me apasiona. Algo original da moda, non sei ainda o que, pero sería algo de eso. Eu creo que estaría morrendo de pena, ¿verdad? No. Sí. Eu é o que me quero dedicar toda a miña vida. Si, si podo. E se tivera que pois valeríame calquera cousa. Eu simplemente estou libre a que a vida me acompañe, sí, disfrutar de cada faceta, pero non cerrando manada, sabes? Deixando que a vida me leve e son moi boas en moitos aspectos, así que podo traballar, traballei de miles de cousas que volvería a traballar sin problema. Eu tamén teño plan B, pero non me gustaría traballar doutra cousa que non fora isto. A vida se me está dando máis do que eu esperaba, así que, pois a tope, con que me depare. E se tiberades que roubar unha canción dun dos vosos compañeiros do Benidorm Fest, cal vos gustaría? Eu elixiría a... A llorar a la calle de la llorería. A llorar a la calle de la... Pois a esa porque me flipa, o que pasa que eu non sei se teria tanta retentiva para aprender tanta letra como as letras que fai Raiden, e despois Blanca Paloma. Puf. Cantar esa canción ten que ser un gusto. Eu tamén me quedaría cada Raiden a nivel escoitar e tal. Pero si a tibera que cantar, en plan, para disfrutarla de cantar, a de Rigoberta. Vivan las mamá. No sé por qué dan tanto miedo nuestras tetas. Sí, yo lo cantaría a tope. De feito, no descartes que aparezca yo con un micro detrás, no Benidorm Fest, dando todo, ¿eh? Eu creo que como terceira tan xugueira hoxe que xa me autonombrei varias veces, véxome tamén no modo karaoke coa de Rigoberta. De verdad. Quería falarvos que é un tema que a mí non me preocupa nada, non me preocupa neste caso a vos tampouco, que son as apostas, que é unha cosa que en Eurovisión, en España non existía tanto porque non había preselección estes anos, pero que en Eurovisión mirase moito. Prestades de atención, dades de importancia. Ao final, o que dicía antes Olaya, é un tema moi de directo, é tamén o que pase ese día. Ao final, xogaste a unha carta neses tres minutos. Sí, para nós, estamos super agradecidas. Sí que, obviamente, chéganos que somos unha das favoritas, junto con Rigoberta ou con Raiden, e que ao final iso é un espejismo, e todo o que este pasando estes días pois non vai ter seguramente nada que ver co que pase os días das galas. Si ganamos, perfecto. E se non ganamos, nós xa somos ganadoras de estar ali e de poder levar a nosa cultura ata o Benidorm Fest. O único que che fai creo que é despistarte e facer que a túa cabeza este en outro sitio, senón este onde teña que estar, que é traballando. Ser felices e disfrutar tanto co que nos está pasando. Es que, é que, a ver, se lle pedimos máis a vida tamén, eu creo que digo eu, se demos que devolver todo o que a vida nos dá, eu quedo débeda, eh? Entonces, que vaya pouco a pouco que... E desde aquí os tengo que decir a todos que gracias por apoyarme e gracias por estar conmigo. Ese gañades o Benidorm Fest, como ides co inglés? Porque, ¿tades preparada? Fatal.
para los de mil millones de entrevistas, todas las televisiones. Pues mira, no es que nos la traduzcan, Sancho Diu. Mira, hay que decir que nos fuimos a tocar varias veces a Glasgow, por ejemplo. Glasgow, que es Escocia, que o escocés no es el inglés, es decir, es mucho más complicado. Si estás un par de semanas allí, eres capaz de comunicarte perfectamente con ellos, Ahora, para comunicarte en una entrevista, no sé, nos estamos tomando clases de inglés y aprendiendo poco a poco, pero que nos traduzcan. O sea, si no, nivel era menos cero. O sea, el meu nivel era menos cero. Negativo. No. Agora, pois vou pouco a pouco. Pero tamén che digo que eu quedome na parte de hi e I love you. I love you. Amazing. E... My name is Belén. I'll call you for the... Ala. Amazing Eurovisión. Amazing Torino. Amazing Benidorm Fest. I love you, Trieste. Xa para acabar tamén, quería preguntaros sobre a xira Midas. Eu xa teño a miña entrada para o primeiro concerto sold out na Coruña da xira Midas. Bravo! Confeti! Aplausos! Como vai ser? Buena pregunta. Como vai ser? Pois apoteósico. Maravilloso! Apoteósico. Vamos a dar todo. Van a ser... pois o tempo que fagamos de concerto, que aínda temos que acabar o disco, vai a ser entrega máxima, diversión, sentimento, vou a chorar, xa vos lo digo, o sea, eu teño un aguante para chorar, volver a reprimirme en min e sacar o concerto adiante, de repente volver a chorar e intentar estar a tope, que non sabedes, vean, vai a ser apoteósico, vai a ser la leche. Xa vos lo digo, Do outro lado do río, do outro lado do río, ouvin cantar e chorei. Vai ser moi diferente ao que vimos facendo ata agora. Vai seguir todo moito a línea de Midas, Figa e Terra, obviamente. Sempre con o noso espacio para música tradicional pura, iso sí que... non pode faltar facer os nosos temiñas ca nosa pandereta e ca nosa voz. Un darrira erva que cheirira er fuerra e un abrazo do meu ben querer, do meu ben querer da miña vida. Pero creo que vai ser un directo moi potente, moi festivalero e que vos vai a sorprender a todas. Así que quero darvos as grazas, quedaríame aquí, creo que estaríamos unha hora ou dúas ou tres falando. Así que cando viñades pola Coruña, avisádeme, tomamos un café, imos de foliada Perpie, ese non xa para o concerto, ou igual nos vemos antes polo tema de Eurovisión, oxalá sexa así, eu desexo vos moita sorte, so desas miñas gañadoras está claro, espero que teñades moita sorte, un besiño moi grande para Sabela, que o resultado seña o que seña, que podedes estar orgullosas disto. Moitas gracias! Besillo. Biquiños a todas, a todos. Moita sorte. Chao. Chao.